A pintura e as emocións foron as protagonistas na Porra do Caramiñal. A artista Ana Teira ven de inaugurar a súa primeira exposición individual, As Conversas, unha mostra que marca un punto de inflexión na súa traxectoria creativa. A Casa da Cultura Raquel Fernández Soler acolle durante todo o mes de xuño As Conversas, a primeira exposición individual de Ana Teira. Esta foi inaugurada o pasado venres 5 de xuño nun acto que reuniu a numerosos asistentes. Hoxe temos a oportunidade de coñecer de preto o traballo dunha artista nova que presenta a súa primeira exposición individual despois de participar en diferentes mostras colectivas. Ese paso ten sempre algo de valente, significa expoñer non só unha obra, senón tamén unha maneira de mirar o mundo. Arroupada por familiares, amizades e veciñanza, a artista abriu unha nova etapa na súa carreira compartindo un momento moi especial no que quixo agradecer o apoio recibido ao longo dos anos. Una técnica que empieza por un control del dibujo que le ayuda desde la base a ver el cuadro en su conjunto, no por partes. Un trazo decidido a espátula, como bien comentaba antes Mariló. Fuerte en el pincel, incorporando en cada obra una geometría degradada en sus fondos, cosa muy difícil a la hora de finalizar el cuadro. La pintura me ha dado a mí muchas alegrías, pero una de estas ha sido poder trabajar estos meses contigo, con Ana Teira. Espero con gran interés y expectación su próxima exposición y deseando que sea pronto. Durante o acto, o seu mentor, o pintor Paco Casal, destacou a evolución artística de Teira e definiu a súa obra como unha pintura de trazos decididos, cunha marcada presenza de xeometrías degradadas e unha gran capacidade expresiva. Y sobre todo a Paco, mi mentor, por animarme, ayudarme y por discutir tanto conmigo. Aprendí mucho de él y espero seguir haciéndolo. A mi familia por no dejar que me rindiese con mi sueño de ser artista desde pequeña y a todos los presentes. Dende o Concello da Pobra puxeron en valor unha obra que nace da relación da artista coa arte como forma de expresión persoal e vital. Un traballo inspirado nos pequenos momentos da vida cotiá, transformados en emoción e cor a través da pintura. A pintura de Ana Teira nace dunha relación profunda e constante coa arte, entendida como unha forma de expresión que a acompaña ao longo da súa vida. A súa obra atopa inspiracións nos pequenos detalles da vida cotiá, nas emocións, nas experiencias que forman parte do noso día a día, transformándoas nunha linguaxe visual propia. Nas súas pezas percíbese unha pintura chea de forza e personalidade, cunha pincelada enérxica, libre e expresiva. A intensidade dos seus trazos e a riqueza cromática convídannos a deternos, a observar e tamén a sentir, porque a arte, cando é sincera, ten precisamente esa capacidade a de establecer un diálogo entre quen a crea e quen a contempla. Un primeiro proxecto individual que consolida a voz propia de Ana Teira e que abre novas portas para un artista que converte o cotián en arte. A exposición poderá visitarse durante todo o mes nas instalacións culturais municipais.